Viño, que ademais o xeriguei e chega un chaveo e jalfa nada. Hai muller, marchado, que me veo no Romeo, isto non te promete, ó. Viño, non seas así e deixa que te leves, bótame unha manciña rápido. Julieta, pasa para dentro. Con que me estás falando? Non serán un deses porcos que ven a ver se pilla cacho. Que non, mamá, é a Gervasia, ves? Ai, Gervasilla, miña nena. E que tal está a tua nai? Fai ben tempo que non vexo muller. Bueno, seguide que as vosas cousas mulleres. Ala, veña, chao. Espera un pouco. Pero se ven Romeo, tú dille que sai ahora nun minuto. Pero fálelle castellano, fálelle castellano que se non me lo espantar, Esta tía, mira que egoísta. Cada noite común, e pa unha vez que unha molla, aí lle que dar 1000 voltos pa que che paga un favorciño de... E logo de que ves? Que carallo faz aquí? Ti és o Romero ese? Que Romero? Que me Romero? Eu sou Filameno, ti que ves? Eu son Gervasia, vínenlle pedir unha sombra de ollos a Xulieta que me facía falta. As mulleres son moi doadas e necesitamos esas cousas. Non, eu vine a ver a Xulieta, ti xa sabes. Sí, pero non sei se te gañarías de día. Ti miraches ben a xenda ou... Porque eu creo que hoxe ten un apoio co Ramero ese que che digo eu. É un colega da facultade, creo que vas a falta. Toma, dile vai te bexar. E logo que te pasa aquí? Podes saber quen carallo é Romero. Veño desde Laxe para estar contigo e o que me atopo que está esperando por un tipo que aínda por riba se chama Ramero. Pero que Ramero? Que flipa? Pero que Ramero? Se non coñezco a ningún Ramero. Romero. O Romero é o fontaneiro. Sí, o fontaneiro. Pero non explicara contigo, Xulieta. Si, é que si, é que estaba chamino a él porque estaba me duchando e non puse o grifo. E foi o primeiro que se me acordou, joder. E que fai foi tadeiro ás 12 da noite na casa do Madama? É que era urxente, que outro vai vir a estas horas, aparte dun coñecido, dime ti, dime. Ademais, mañá teño que ir ao médico e non podo ir sin lavarme, dime. Ti non crees? Bueno. Hai que ver que tontiños poden chegar a ser os homes. Hermosa inocencia humana. Bueno, eu marcho que parece que estorbo. Anda, tira eso, Xu. Quen anda aí? Julieta, és ti? Vas para dentro, nena? O que me vas as baleadas? Como xa hai que sentir que deixes de poder o pago cos mozos. Como se entere teu pai, mata. E despois mata a mí. Vas levar as baleadas porque non te vai conocer ni nada que te vai. Ai, mamá, que non, que é un compañero de clase que me veu pedir uns apuntes só. E xa marcha, mira, xa marcha agora. Vaite pa cama, anda, vaite pa cama tranquiliña, vaite que xa marcha. Perdone usted, bella moza, qué tan grata situación el habernos encontrado en tan encontronado lugar del mundo. ¿Me permitiría saber el nombre de tan bella flor que emerge en la noche? Este que dio, como? Hola, discúlpame un momentiño, é que non che entendín moi ben. Que dis que vendes? Maravillado estoy. Qué ejemplar, tan lleno de belleza y tan puro. Mi amor, el amor emerge en mí como una sirena del varía de los mares. Ai, sempre me tocan a min os mamalóns máis grandes do mundo. Pero bueno, non está tan malo, chaval, ainda se te facía un favorciño. ¿Pero me va a negar esta hermosa dama el lujo de saber su nombre? Mi nombre? Sí, hombre. Educación nos de Dios. A min chámame Gervasia. E ti de quen es? Naturalidad en estado puro esta que observo y admiro. Y el corazón me da un vuelco. Dime Dios si no es esta la imagen más bella del mundo. Xa sei quen carallo és ti. Ti és o Ramero ese. Pois ala, pasa palo que xa está Xulieta capota quente. Bueno, non. Mellor vente comigo, que teño aí unha hortiña e teño uns pementos. Que pementos tan boísimos que teño. E uns tomates, podes levar unha bolsiña pro camiño. Si, que teño unha fame, nena. E ti de onde ves? O ti ves de lonxe, non é? Eu veño do quinto carallo, xa che digo. Niño, xa non, xa teño que atender o fontaneiro. Además, mira, vai me pillar unha pulmonía por cara aquí fora. O sea que acaba de sair da ducha. Pero miña nula, que veño desde Laxe para verte. Como me dis que xo non? Cos galles que xe teño e cos ese que estás. Ai, non sei se és pesadiño, por Dios, non sei se és pesadiño. Marcha, ven mañá. Pois que te como vengo. Xento para aí a outra, que como a ti ainda estás atadas. O que carallo te crees? Que non ves tanta cousa. Vai o dedo. Carallo. Cousa tan feitiña. Sí que tiña razón, Xu.
Non me extraña que estivera tan desesperada con este machote. Pero non se lle pode facer isto a unha amiga. Non. Bueno, vamos pa lá, que non quero ver morros. Que me prendan, que me hagan morir. Si tú lo quieres, me quedaré aquí contigo. Caralho, que non perdo o tempo. Ai, pois mira, o mozo eche ben feito de caralho. Bueno, tá feito, tá. Ai, quen fora moza outra vez. Dios, por que me faz isto? Romeo, meu Romeo, isto non é xusto. Odio esta vida, odio este mundo, odio o amor. Julieta, hija, aún estás a tiempo de salvar tu alma. Reza, hija, reza y cree en mí, y todos tus pecados se borrarán y todas tus penas se irán. Dedica tu tiempo a quien más te necesita, hija, y ten fe. Señor, farei o que ti me ordenes. Serei unha boa cristiana. E rezarei ata que a miña vida sexa totalmente pura. Xulieta, que faz ainda aí fora? Xulieta, a miña neniña, que lle fixeste a miña Xulieta?